Pois é un privilexio ter isto, ademais, a disposición pública, que creemos que moitas veces non se utiliza e non se coñece o suficiente, porque realmente hai xoias. Nos pasamos moitas tardes aquí no Apoi investigando, ademais, grabacións inéditas que tivemos a sorte de poder escoitar, e aí sacamos moitas melodías, moitos ritmos que serviron de base para despois facer as nosas propias composicións ou arranxos sobre elas. Eu, polo menos, deixome guiar polo que me emociona. No, entón xa aí entra moito a señora, ou como canta. E a veces transmíteme máis como canta a persoa que a melodía en sí. E no caso de Adelaida, as dúas o vimos super claro, pero esta muller maravillosa, de onde sae, esa, pues como que nos enamoramos da súa maneira de cantar, esa canción, pues tiña que estar. Eu tiño un cansiño e vos entendez, tanto cansiño tuveras, Santo Antón pode ser xuez, meu corazón canta murmando, rei que nos presentemos, Marianais. Chegachedes a ver a foto da Adelaida? Eu non. Creo que non. Vistedes a Adelaida alguna vez? Non. A muller que tanto vos enchen, queredes verla? Sí, claro. por favor. Donde ver? Onde ver? Pois sí que ten pinta de ser unha muller brava, brava, forte, sí, que para nós é unha honra formar parte dese proceso, non? Que é un proceso vivo, en constante evolución e cambio, e ser parte dese proceso pois é moi emocionante. Malo se o can, malo se o ladrar, que por causa do can, Santo Antón me quixeron matar, meu corazón cando nos veremos, manda o rei que nos presentemos, e a nai, 12.